Volvo a estar nas Rozadas porque a última vez que estuve aquí non fai que compartín de un peto de ánimas, de un muiño, unhas imaxes tamén da aldea. Quedoume pendente de falar de esa figura que temos aquí. Bueno, para ubicarnos, as Rozadas pertenece á parroquia de Escuadro e isto está na Lama. E entonces este sitio é coñecido por moita xente como a Casa do Demo, por esa figura que hai, que é un reloj de sol. E o tenante que suxeta ese reloj de sol, pois ten, bueno, naquel momento, conto para ubicarnos, por aquí, por este camiño, pasaba un camiño de peregrinación que viña da zona da estrada, e claro, viñan os peregrinos, os romeros, hacia o Cristo de Xende, miraban esta figura que originalmente estaba pintada de negro e que queres que eu che conte o que diría, lle asombraba. Pero a historia é contada por un familiar do canteiro que fai esta obra, de Celestino Garrido. Este home emigra a América e, bueno, lá traballa de canteiro, é un canteiro de prestixio, é coñecido na comarca, tamén incluso me enterei a través dos familiares un dos edificios que rodea a Plaza dos Nenos en Pontevedra, e é obra del. Entonces, bueno, empezaron a decir a Casa do Demo, pero o que Celestino Garrido representa aí é unha persona de rasgos africanos. Ele está en América, conoce outros mundos, outras xentes, outras civilizacións, e cando chega aquí, ao mellor intentado darlle un toque de diferente, de exótico, pois planta esta figura. E quen suxeta o reloxo do sol, veredes, é unha figura dun águila, o reloxo do sol é soportado sobre esta persona en cuclillas, que, bueno, pintada de negro daría lugar a outro tipo de interpretacións. Esa é a historia que a mí me contaron e que me parece acertada. Eu, despois de ver a figura detalladamente, enseguida me di conta de que a versión esta era máis acertada. De feito, é un reloxo de sol moi singular. Cando pasedes por aquí, parade, porque, bueno, tiño visto algúns, hai verdadeiras obras de arte, pero esta é dunha creatividade, realmente curioso. Reloj de sol, das Rozadas. Chulo, chulo. Bueno, esta obra é de finales do siglo XIX, o sea que xa choveu arriba. O deixo aí. Ata logo.